Bueno, imos a explicar neste vídeo tutorial como se fai unha folla de cálculo para a liquidación de contas de crédito. Este exercicio está referenciado no libro de texto de Paraninfo, concretamente no tema 10, na páxina 191. Ben, o primeiro que imos a empezar é por crear un marco, unha folla tipo, para facer as liquidacións, todas as liquidacións. E a partir de aquí o que faceremos será copiar este modelo para liquidar distintos exercicios. A hora de confeccionar a folla, o que vamos a poñer na parte superior son datos todos de liquidación e logo, posteriormente, un espacio que será o espacio de cálculo en función dos distintos movimentos que se den na conta. Para empezar, metemos os datos do crédito, o límite do crédito, a data de apertura, a data de liquidación, a comisión de apertura en términos porcentuales, o corretaxe en términos porcentuales, se é que existe, e as comisións sobre o saldo maior excedido, sobre o saldo medio non utilizado, a retención de IRPF se houbera saldos acreedores e, por último, os tipos de interés deudor normal e deudor excedido. Este é o tipo de interés que a entidade de crédito aplicará se estamos dentro dos límites que establece o contrato, e este será o tipo de interés que a entidade aplicará se nos excedemos do límite que establece o contrato. Por outro lado, a entidade pode establecer que se vai a pagar un determinado tipo de interés se existiran saldos acreedores, cousa que non é normal no caso das contas de crédito. O estado normal é estado deudor, é dicir, o cliente está sempre en deuda co banco, a priori. Ben, a partir de aquí, que temos configurado a introducción de datos, nosotros estes datos vamos a utilizalos para facer os cálculos e posteriormente a liquidación en términos de interés e comisións desta conta de crédito. Empezamos por introducir, creamos unha columna para as datas de contabilización das operacións. E, por tanto, esta columna que creamos aquí ten que ter formato de fecha e coa nomenclatura que decidamos utilizar. Logo, creamos a columna de conceptos. Todos os conceptos se escribirán aquí, por lo tanto, o formato deste será formato de texto. Fíjatevos que eu aquí xa teño unha serie de conceptos creados predeterminadamente, que son os conceptos que darán lugar á liquidación da conta, o cálculo de intereses, etc. A partir de aquí, introduciremos a columna de capitales. En función do concepto serán capitales deudores ou capitales acreedores e tamén a fecha de vencimento de cada un destes capitales. Posteriormente faceremos os cálculos días, saldos e números para utilizalos despois no cálculo de intereses. Vale? Entonces, vamos a ver como sería a fórmula para cálculo dos días. Os cálculos, os días fanse o que se contabiliza aquí, o que nos debe devolver é os días de permanencia de cada saldo. De tal maneira que nosotros o que o calculamos é metendo a diferencia entre un concepto e o anterior, é dicir, aquí reflexionarnos o número de días que permanece este saldo. Vale? Isto facerémolo así e, posteriormente, copiamos a fórmula, facemos unha copia relativa. A partir de aquí, todo o que é a liquidación, a fecha de saldo, a fecha de liquidación coincidirá coa data do concepto, aquí, vale? Isto será a data de liquidación. E vamos a seguinte columna que vamos a facer o cálculo é o saldo, vale? O saldo calcúlase por diferencia entre o debe e o haber. Nosotros utilizaremos a fórmula en valor absoluto, é dicir, que nos devolva a cantidade en valor absoluto, de tal maneira que non nos devolva signo positivo nin negativo, senón a diferencia en valor absoluto. E utilizaremos esta outra columna asociada ao saldo para que nos devolva, que nos diga se ese saldo é deudor ou acreedor. En función de que esa diferencia do debe e do haber sexa positiva, devolverá unha D de deudor, e se esa diferencia entre as sumas do debe e as sumas do haber é negativa, aquí poñerá saldo acreedor, é dicir, unha H.
Unha vez que calculamos o saldo e os días, podemos calcular os números. Os números poden ser deudores ou acreedores en función de que o saldo sexa deudor ou acreedor. De tal maneira que se o saldo é deudor, os números van a ser deudores. E os números calculanse tal como temos establecido no texto, pois multiplicando o saldo polos días. Vale? Estes números serán normales se o saldo está dentro dos límites do crédito, é dicir, se non excede o límite do crédito. Se excede o límite do crédito, este saldo será, estes números, serán números excedidos. Vale? E será o exceso do saldo multiplicado por os días. Logo veremos no exemplo un caso concreto. A partir de aí calculamos os números acreedores, tamén multiplicando os saldos polos días, sempre cando se trate de saldos acreedores, é dicir, que aquí poña H. Ben, decir que eu introduzo sempre as fórmulas normalmente con un condicional, para que me evite valores cero ou de que me devolva mensaxes de error por dividido por cero, etc. Entonces, por exemplo, aquí o que lle digo é que, vamos a ver, este exemplo vexe mellor, que si G16 está en blanco, aquí que me devolva blanco, a hora de calcular os saldos. Que é G16? Pois G16 é o número dos días. Se os días está en blanco, é dicir, porque aquí non hai ningún concepto, aquí xa me vai a devolver blanco. É o que se pon aquí. E se non, vai me devolver o valor absoluto desta diferencia, do debe e do haber. Iso é o que se expresa esta fórmula. De acordo? Bueno, así completaríamolas todas. Unha vez que as temos completadas, nosotros arrastramos para baixo hasta este límite aquí e temos todas as fórmulas xa feitas. A partir de aquí vamos a facer os cálculos. Empezamos pola fecha. A fecha, no caso da liquidación, cando empeza a liquidación, que empeza aquí, a fecha que nos vai a poñer é a fecha de liquidación, é dicir, é esta. Entón, aquí copiamos esa fecha. Vale? Novamente, aquí o que lle estou dicindo na fórmula é que se aquí está blanco, é que me devolva blanco e non me poña nada. Vale? E se non, que me devolva esta fecha, o que poña aí. Vale, a partir de aquí vamos a poñer os intereses a favor do cliente. Como son a favor do cliente, será un abono en conta e, por tanto, a fórmula temos que introducir aquí. E, novamente, a fórmula empezámosla con un condicional dicindo que se aquí está en blanco, porque non teño ningún enunciado, pois que aquí me poña blanco. E se non, que me poña a suma dos números acreedores dividido polo divisor fixo. Fijadevos o divisor fixo que é isto. O divisor fixo é 360 partido polo tipo de interés. Vale? Neste caso o tipo de interés é acreedor porque estamos calculando intereses a favor do cliente. Ben, fijadevos que nesta conta, na conta de crédito, utiliza, normalmente os bancos utilizan o ano comercial, por lo tanto 360 días. Vale? Iso polo que respecta aos intereses a favor do cliente. Se existisen intereses a favor do cliente, aquí procederá unha retención de IRPF. Novamente, poñemos a retención de IRPF será o produto de multiplicar os intereses que o banco paga por o tipo de retención que se aplica, que está aquí referenciado. Vale? A partir de aí, os intereses a favor do banco, os normales, tamén na columna do debe, porque serán cargos, evidentemente, algo que o banco vai a cobrar, os normales, que é a suma dos números normales dividida polo divisor fixo, 360 partido polo tipo de interés que se lle aplica. Vale? E os excedidos, que é o tipo de, a suma dos números excedidos dividido polo divisor fixo. Neste caso, o divisor fixo 360 partido polo tipo de interés deudor excedido, vale? Que é distinto do deudor normal. A partir de aquí, calculamos a comisión sobre o saldo maior excedido. Comisión sobre o saldo maior excedido aplícase sempre cando haxa saldos excedidos. Isto é, con os datos, é dicir, con os conceptos ordenados por fecha de vencemento. Vale? Fijadevos se temos os datos o enunciado con un extracto ordenado por fecha contable, para introducilos na folla de liquidación temos que ordenalos por fecha de vencemento. Vale? Se os datos ordenados por fecha de vencemento existe algún saldo excedido, é dicir, que rebase o límite do crédito, entonces procederá a esta comisión. Vale?
E é o resultado de multiplicar o tipo de a comisión, o porcentaje de comisión que se aplica por o importe de exceso. Fijadevos que eu aquí utilizo para estes cálculos unha columna que agora aquí teño oculta, vale? Para facer cálculos intermedios. Eu recomendo que se isto supón un problema, pois que estas comisións o alumno as faiga manualmente, sin introducir unha fórmula, vale? Por último, quedanos comentar a comisión sobre o saldo medio non disposto. O saldo medio non disposto é igual ao límite do crédito menos o saldo medio disposto. E o saldo medio disposto, a súa vez, é a suma dos números normales partido por os días que dura o crédito. Os días que dura o crédito podo obtelos sumando toda esta columna ou podo obtelos tamén por diferencia entre a data de apertura e a data de liquidación. A partir de aí, introduzo a fórmula. Vale, novamente eu utilizo unha columna que teño oculta con cálculos intermedios, que é a columna R. Ben? E por último, xa me queda para saldar a conta o saldo a conta nova. Saldo a conta nova pode ser deudor ou acreedor, vale? Normalmente será acreedor. E é o que nosotros temos que anotar para deixar a conta a cero, é dicir, para que a diferencia entre as sumas do debe e as sumas do haber sexa cero. Ou dito de outra maneira, para que as sumas do debe sexa igual que as sumas do haber, que é un dato de comprobación. E a partir de aquí eu tería construída unha folla tipo para a liquidación de contas de crédito. E agora o que vou a mostrar é como se soluciona o exemplo que no texto está na páxina 193. Ben, aquí, como vedes, os datos do exemplo do enunciado están aquí introducidos, os tipos de interés, normales, excedidos e tipos de interés acreedores que aplica o banco, e aquí están os distintos conceptos con as súas fechas contables e fechas de vencemento. Isto é o que eu introduzo e a folla automáticamente faime os cálculos. Para verificar que o modelo que acabamos de crear funciona, o que eu podo facer é copiar estes datos no modelo e ver que funciona. Vou poñelo aquí. Vou a copiar tamén os tipos de interés. Pegamos. E vou a copiar tamén o tipo de interés acreedor. Vamos ao modelo, pegámoslo. Podería copiálo ou escribilo, pero vamos, la copio para facelo máis rápido. Ben, agora só me queda coller todos os conceptos e copiálos aí. Vale, pois aquí, automáticamente, vedes que a folla me fixo o cálculo. Vamos a ver se me devolve exactamente o mesmo resultado. Unha comprobación, primeiro, que as columnas do debe e do haber suman igual, eso está, e que o saldo a conta nova é 8.767,77. 8.767,77. Efectivamente coincide, isto porque os cálculos están ben feitos. Logo o modelo parece que funciona correctamente. Ben, moitas gracias.